un regueiro de grandes xestións por este goberno eficiente e eficaz. O eólico, o sector lácteo, a agricultura e agora o sector do transporte. Pero ten unha habilidade especial do goberno popular e o Partido Popular en recibir con unha sonrisa as sentencias contrarias dos tribunais. Non pasa nada, a sentencia que anula 144 rutas, aquí todo se fixo ben. Evidente que é unha herencia que ademais se nega a afrontarse ao Partido Popular, dalle unha patada para adiante e fai unha operación similar á que se fixo no seu día co concurso eólico. Artigo 241 da Lei Orgánica do Poder Judicial, punto 1, nos admitirán con carácter xeral incidentes de nulidade de actuacións, sin embargo, excepcionalmente, que sean parte lexítima ou verán debido selo, poderán pedir por escrito que se declare a nulidade de actuacións. Ese foi o incidente de nulidade de actuacións presentado pola Consellería. Será competente para reconocer este incidente o mesmo xuzgado tribunal que dictou a resolución que houbere adquirido firmeza. O xuzgado tribunal admitirá ou inadmitirá a trámite mediante providencia sucintamente motivada calquera incidente en que se pretenda suscitar outras cuestións. E o punto 2 nos di que admitido a trámite o escrito en que se pida nulidade fundada en vicios a que se refiere o apartado anterior deste artigo, non quedará en suspenso a execución e eficacia da sentencia ou resolución recurribles. É dicir, a presentación do incidente de nulidade de actuacións non afecta a firmeza da sentencia, agás que o Supremo resolva a suspensión de execución da sentencia cando resolva sobre a admisión da trámite de incidente. É dicir, patada para adiante e deixarlle a outros o petate. Van facer como ano eólico, van a meter a prórroga nunha lei, como fixeron co eólico, co cual só podería ser anulada polo Tribunal Constitucional, pero non polo Tribunal Superior de Justicia de Galicia nin polo Supremo. Unha xogada máis de trilerismo. E a decir, despois de 7 anos non fixeron ese traballo que se pide agora nesta iniciativa, que era traballar en coordinación coa sociedade e co sector para facer un novo modelo de transporte sostible no país, que tivese en conta a realidade actual do 2015, 2016, deste país que cambiou moito dende os anos 90, de cando viñan as concesións prorrogadas incumplindo o regulamento europeo que se incumpliu dun xeito flagrante ao aprobar unha lei unha semana antes da entrada en vigor deste regulamento, pero en cambio a resolución do plan de modernización aprobado o 26 de febreiro de 2010. É evidente que o Partido Popular fixo isto e deixou de facer o resto do traballo que había que facer, que é traballar sobre unha reforma a fondo que solucione os problemas que pode ter as rutas de transporte de autobuses por estrada, por exemplo, en zonas do rural, rutas que poden non ser sostibles se non se estudia o xeito de que así o sexan. E iso creo que é a filosofía desta proposta, empezar a facer un traballo que hai que facer dende xa, independentemente de que pronto haberá eleccións e terán que vir outros a refacer moitas das herencias envenenadas que nos deixa un goberno que prometeu ser un bon xestor pero que cos feitos demostrou ser todo o contrario. Moitas gracias.